cando hai ese debate de o sector gandeiro e agrario ou o forestal, pois son perfectamente complementarios, quer dicir, unha persoa que teña unha explotación, xa voume ao máis extremo, non, de leite, pois pode ter a súa explotación forestal tamén, porque Galicia é diversa, hai espacio para todo, non? Afortunadamente. Creo que todo é complementario, ningún é excluinte, non? Pero se en algo somos líderes, Galicia, é na produción láctea. Non só por esa recurrente cifra do máis do 40% da produción concentrada aquí, sino tamén porque durante o ano pasado o 70% do crecemento da produción láctea en toda España foi a aportación galega. É dicir, non estamos non só no 40%, sino que dese crecemento 70% procede de aquí. Poderíamos dicir que o sector lácteo é para o rural o que Inditex é para Coruña ou Stellantis para Vigo. O sector lácteo pois está moi localizado en unhas zonas concretas e por suposto que o sector lácteo galego é un referente, digo sempre, non para España, somos un referente para o mundo. O despegue do sector lácteo galego é digno de estudio, non?